Benvidas, ola a todos, benvidas, benvidos a un novo capítulo. Hoxe vou empezar por poñendo unha cronoloxía para que máis ou menos vexades cando vos falo de eventos a que me refiero. Está un pouco adaptado, bueno, sí, un pouco a realidade galega española, non? Entón, bueno, isto a fame, o sea, porque claro, o reto no que me basei está inspirado en feitos que ocorreron en Inglaterra e despois máis adiante xa cando se colonizou América. Entón, bueno, pois eu quería facelo un pouco máis ao noso estilo e escollen así. Entón, o seguinte evento que nos toca así grande é a fame, despois no 1348 a peste negra e despois aquí no 1368, no 65, pois sería a primeira guerra civil de Castela, que no reto orixinal sería un pouco máis para adiante, me parece, non recordo ben a hora fixo, pero sería a guerra dos 100 anos, a primeira parte. Que, bueno, realmente esta guerra tamén está relacionada un pouco coa guerra dos 100 anos, pero, pois, bueno, preferín poñer algo que fora máis cercano a nós. E, bueno, sí, para que vexades un pouco como vai ser o ano non, o século, e a ver se conseguimos chegar ata aquí, que no reto original, pois cando toca a primeira parte da Guerra dos 100 anos, automáticamente todos os membros varóns que sexan de adolescente para arriba, o sea, adolescente, xoven, adulto ou, bueno, ancián non sei, teño que revisar, pois van á guerra automáticamente e tens que rolear por si sobreviven ou non. Para a peste un pouco o mesmo, porque realmente na peste negra en Europa morreron moitos millóns de persoas e só quedou un tercio da poboación e foi bastante durillo. Entón, bueno, pois así para que vos fagades unha idea de como vai o rollo. E nada, pois xa imos comezar co capítulo. Bueno, pois aquí estamos. Está aquí Alberto co seu novo cambio de look. Nada, a verdad, o capítulo anterior tivemos moita sorte coas tiradas. Eu non sei, dame un poquinho de medo, porque están todos fatal. A ver, de verdad, non sei como facer. Estaba embarazada esta outra vez? Non. Bueno, é que xa non sei, tantos bebés que nacen e morren, pois, bueno, é hecho unha desgracia eso, pero, pois que bañe a Adrián. Veña. Baña a Adrián. Bueno, volvo a repetir que se escoitades algún ruido a miña gata que lle encanta pois nada, poñerse a fozar no mantel cando estou eu grabando. A Adrián, porque, bueno, xa vos comentei que isto se glitchea bastante, pero bueno. E despois hai que bañar a... Non, vale, esta nena ten que ir ao baño. Veña, e como xa sabes utilizar o urinal soliña, pois, por favor. Vale, e despois vas servirte unha ración e dormir. Sí que estaba embarazada ela, non? Ou non? Non. Non, isto foi porque, claro, tivemos de recién nacidos un día solo. Vale. E que lle pasa a este? Vale, pois agora vas deitar ao neno. Acostar a Alberto. E este neno vai utilizar o baño. Vale. A ver se arreglamos a todos. Necesito outra cuna. Vale. Pois a ver, vou quitar esta para guardala no inventario e retirar... por que vendín a cuna? Claro, porque este xa dorme... Vale.
Entón poño a cuna aquí. Vale. Xa que xa me fixen un lío co dos nenos e todo. Vale. Porque agora Adrián xa pode dormir aquí na cuna, na cama de neno pequeno. Entón, todo ben. E en canto Adrián e Adelaida se convirtan en nenos como hebreo, van ir todos para arriba. Bueno, pois a ver. Están co sono outra vez un pouquiño cambiado, pero, bueno, hecho que hai. Entón, xa que están despertos, mira, pois ti vas comer, está en mal estado, xo sí, pero vaste servir unha ración. E xa que estamos, antes de que empece a nevar, vas ir cazar. Quizais non é a mellor idea así de noite, pero, bueno. Arra, de verdad, non paran de morrer galos e galiñas. De verdad, a ver. Claro, e cando veña a peste, tamén imos ter que acabar matando algúns animais, claro, cando veña a peste, non, perdón, cando veña a fame, sí. Porque, bueno, xa explicarei así máis en profundidade cal é o asunto, pero, bueno, por diversas circunstancias morren animais, pois non hai colleitas, entón, pois iso. Por iso se causa a fame. Vomitar. Non, vale. Non, estou completamente segura de que no capítulo anterior non fixeron ñiqui-ñiqui. Que non sei se será boa idea ter máis bebés, pero bueno. É que xa non sei. Pero bueno, por ahora que esperen un pouco. Bueno, mira, temos 5.403 euros. Bueno, euros non, monedas. Pero bueno, estamos no ano, en que ano estamos, no? Que é isto? Estamos no 1311. O sea que, bueno, bastante traballo nos costou. Como para estar agora tendo nenos e bueno, e acabar sen cartos. Este fixo de comer. Non sei se é que está glitcheado isto, pero é que eu dixenlle que fixera de comer. A ver. Bueno, polo menos non me quedei sin ingredientes. Por que? Vamos a ver, por favor, explícasme que é o que pasa. Non o entendo. A ver, vouna observar, vale? A ver. Pero vamos a ver, é que... Bueno, pues limpia. Tanto Artur como Ada teñen a diversión un pouco mal, entón, pois mira, o máis rápido é que fagan un ñiqui-ñiqui. A ver, espera, ven aquí. Mima, como lles baixo... Como que roubar cartera? A ver, alegrar el día. A ver, que fagan así algunhas interaccións románticas. Veña, hacer ñiqui-ñiqui. Porque iso, a verdad, sube a diversión moitísimo. Non me preguntades por qué, a verdad, non vos sabería dicir. Pero bueno. A ver se non queda embarazada, porque xa vos digo, que de feito xa o comentei no anterior capítulo. Puxen o rollo dos porcentajes de embarazo como marca o challenge, non? Segundo
segundo cada tramo de idade, pero ñiqui ñiqui que botou, ñiqui ñiqui que quedou embarazada. O sea que, ala, moenos morrer, bueno, creo que van morrer todas hoxe ou entre hoxe e más mañán. En verdad. Ainda por riba empeza a nevar, bueno. Ale, por aquí anda a parca. Oye, que fai usted na nosa casa? Perdona? No queremos... Bueno, mira, presentación respetuosa. Non vai a ser o demo. Que en algún momento nos faga falta. Bueno, a ver se está aquí cando volvamos. Xa foi. Bueno, pues imos agora tocanos aquí pagar os impostos. 234 euros, carallo. Vamos fingir que é o diezmo. Hai que manter locura. Mañán empeza o novo ano. Vale, miramos coller. Venimos a provisionarnos de cousas. Porque xa que temos cartos antes de que veña o inverno, veña, ovos non, porque xa temos. Fariña así. Mel tamén imos coller. Veña. Veña, va. Leite non e sal tamén. Bueno, son uns cartos, pero ainda así non nos podemos queixar. Bueno, está ben que Breo vai acollendo así de pesca porque vai ter que manter a súa familia. Cando sexa adolescente, a ver con quen casamos. Agora temos que empezar a conocer xente. Porque isto está sendo moi... hai moi pouca diversidade por aquí. Bueno, fixen aquí así un cambio. Collen este, a ver se así a comida, bueno, aguanta un poquinho máis, non, tampouco non moito, porque, bueno, pois eso, non ten que aguantar moito, pero un pouquiño máis, pois tampouco estaría mal. Pero, bueno. Despois dixo o teu marido que estás outra vez embarazada, que eres aquí a máis fértil do pueblo, macho, por que? Bueno, mira, imos facer trampas, vale, chicos, porque máis de que consiga averiguar que pasa aquí, pois nada. É que non o entendo, de verdad. Bueno, pois xa estamos no 1312. Ala, aquí nos vai morrer outra galiña, entón, outro galo, non sabemos. Galo. Vale, pois despois, a ver si esta muller pon... non, xa o puxen... Vale. Ala, veña, joder, macho. Veña, vale. Vale, pois agora vas facer... Mira, tarta de polo. E solo lle vas facer caso á tarta de polo. Vale? Ala, outra máis, veña. E agora cantos temos aquí, ó? Amelia. Tamén a vaca? Ai, non, ai, Dios mío, que susto. A ver. Bueno, hoxe é o cumpleanos de Alberto. É o cumpleanos de Alberto. Si, vale, ui, que é isto? No, fuera. Vale. E vai pasar, con pouco de suerte, de bebé a infante. E outra galiña que morre. Gallinas e gallos tos. Bueno, por nada, hecho que hai. Vale, ti que faz? Pois veña, limpia a vaca, reponer pienso, limpiar o establo, empeza aquí a darlle... Haise que levantar, Bueno. E imos facer a tirada de Alberto. Pois ele está nesta etapa. No, perdón, está nesta etapa. Ai, Dios mío.
e vai pasar a esta, a toddler. Entón, se quita un 4, un 8 ou un 12, non sobrevive. Veña, va. Bueno. Pues nada. Nada, bueno. Vale, pois o pequeno Alberto non sobrevive a esta etapa. E nada, bueno, non me sorprende. O sea, sí, pero non, xa, é que xa dixen eu antes en outros capítulos que me parecía demasiada suerte. Este podo matalo así. Vale, pois muerte por Mo. Muerte por Mo. Aceptar. Is this The Last of Us? Bueno, pois aquí estamos chorando a pérdida de outro neno. O noso pequeno Alberto non puido pasar a seguinte etapa vital. E bueno, pois por desgracia tivemos que enterrar a outro neno máis. Pois están intentando seguir así un pouco para adiante, aínda que están obviamente moi tristes. Son demasiados nenos que tiveron que enterrar. Breo, pobre, bueno, non se acordaba tanto das súas irmáns maiores, pero bueno, pois este era o seu irmanciño pequeno e agora xa é, bueno, é plenamente consciente do que está pasando e obviamente pois está moi triste, non? Bueno, creo que a morte esa por Mo non a vou volver a utilizar porque me parece moi non sei, moi macabra. Non sei, é moi de Last of Us, a verdad. Pero bueno. E Ada, pois perde un neno, pero está embarazada de outro, parto inminente, que supoño que será, pois, de madrugada, basicamente. Bueno, creo que, o sea, non é por quitarlle mérito, non é por quitarlle mérito a Alberto nin a ningún dos outros nenos, pero creo que chega a pasarlle a Breo ou así, porque xa lle tes cariño. O sea, entón, pois, eu que sei. E aparte é o noso herdeiro. A ver, que teríamos a Adrián, pero bueno, si lla cadra. E ainda por riba, tamén morre a vaca hoxe, o sea, de verdade, este ano, entre galiñas, entre a vaca, o neno, Dios mío. De verdade, por favor, isto pode mejorar? Non tengo nada para mejorar nada. Sereume aquí o aviso de que se ha puesto de parto, así que no, tes que dar a luz antes de nada desto. Lo siento, pero es lo que hay.
A ver se é un neno, unha nena. A ver se vive. Unha nena? Vale. Como lle podemos chamar? Non sei. A ver se me suxere aquí un que empece por A. No, no, no. Non vai poñer ningún que empece por A. Ai, pero Ana xa foi a... Bueno, pode que reciclaran nombres, pero... Bueno, mira, voy a poñer Alba. Porque senón voume confundir. Hola? Mellizos? Mi madriña. Alba e Albo. No. Alba e... Aldán. Non tuve ningún Aldán, no? No, veña va. Mi madre. Perdona, ¿qué? Estás de coña, ¿no? O sea, estás de coña. Eh... Yo que sei, Albino. Bueno, diría que fora Balbino, pero... Non sei. Non sei. Por eso espero que non haxa outro máis. Nombres que empecen por A. A ver, por favor, vou buscar aquí en internet. Estou flipando, de verdad. A ver, por favor. No, Antonio xa é o irmán. A ver, nombres de niños con la letra A. Alexandre. Sí, porque eu xa sabedes que sou moi galeguista. Pois xa está, no? Con 3 chega, no? Mi madriña, pero... claro, pero necesito 3 cunas máis, no? Casal completo. Mi madriña. Premio triple, claro, claro que sí. Claro que sí, voy a facer captura a isto porque es que... Bueno, claro, contando os embarazos, por outra parte, non me extraña. Ai, mi madriña, e isto, e como fa? Onde poño tanto meniño agora? Mi madre, a ver, déxeme organizar esta casa. Porque isto non é normal. Estou alucinando, de verdad, o sea, en serio. Bueno, pues nada. Temos que tirar. Espera. Esperade a ver que pasa, porque hai que tirar 4 veces. E ti, miña filla, vas ir descansar, que boa falta che fai. O sea, acabas de parir 3 meniños. A ver, Dios mío, estou alucinando. É a primeira vez na vida que me pasa de ter 3. A ver, imos tirar. Vale, pois aquí estamos. E temos que tirar... Ui. A ver se carga isto. Temos que tirar pola nai, que, bueno, sería un 1. De feito, xa vou tirar, me descarga esa página. Imaginades, pois, que hora morrada. Dios. No, vale. Bien. A ver, onde está? Vale, e ahora os bebés. Que é isto? Vale. 1, 5, 7, 10, 15, 20. Vale, veña. Mal augurio. Bebé 1. Bien. Bebé 2. Bien. Bebé 3. Bien también. Vale. Bueno. A ver. Yo sé que sigo flipando, o sea, de verdad. Non o podo creer. Poderei cambiar esta cuna, porque non me gusta... Non me gusta esa. A ver, espera. Claro, que non sei se me deixará...
pasar o meniño para aí. Non sei por que me dá a mí que non. Eh, vale. No, non a podo borrar. Vale, bueno, claro. E como non sabía que iba a haber 3 bebés, pois non se me ocorreu coller outra cuna destas. Pero bueno, xa que apareceu esta así, tamén podía aparecer a outra. Non sei que traballo lles costaba, pero bueno. A ver, os bebés estos están sobrevividos, non? Están ben, bueno. Pois eu creo que ahora é un bo momento, como outro calquera, para parar aquí este capítulo de vidas e de mortes, nacementos e defuncións. E nada, mentres digerimos todo isto, pois bueno, espero que pasarades ben. E nada, vémonos no seguinte, pois con máis tiradas, porque claro, no seguinte xa máis tiradas, si, pánico, normal, meu fillo, porque con tanto meniño, o sea, pero cantos fillos levan? O sea, a ver, espera, por favor. O sea, a ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 fillos. Eh, Mi madre. Bueno, nada, eran outros tempos, sigo dicindo. Quen é este? Alexandre. Bueno, claro, a ver quen os distingue. Entón, non sei, é que sigo alucinando. O sea, pois nada, eso. Que nos vemos no seguinte. Chao.